A década de crise agravou as 4 fracturas internas que amenazan a cohesión da nosa sociedade. A fractura social entre os integrados e os excluídos, sobre todo polo desemprego. A fractura xeracional, a fractura de xénero e a fractura territorial interna. Estamos nun punto de inflexión da historia de España e, por tanto, de Galicia. Un punto de inflexión no plano económico, no plano social, no plano territorial. Nesta coxuntura, máis do que nunca, precisamos un proxecto, precisamos unha folla de ruta que defina e mobilice os recursos públicos e oriente as enerxías sociais. O seu goberno, na nosa opinión, carece dese proxecto. Seguen instalados na lógica da crise cun único objetivo, a sostenibilidade financeira que non poña en risco o seu apoio electoral, combinando a alerxia á construción de servicios públicos de primeiro nivel cun populismo impositivo que distribuye de forma clientelar regalos fiscais sin efectos no emprego e no crecimento, aumentando a fractura social. Tamén carece dun proxecto para España. Aos galegos e as galegas interésalle unha España moderna, democrática, plural, solidaria. Direino con Francés de Carreras: es buena compañía el resto de España. Somos autonomistas convencidos. Pero hoxe está en cuestión a distribución territorial do poder, cunha aposta independentista que nos debilita como conxunto e prexudica notablemente a Galicia en termos financieros, pero tamén políticos. Confrontada unha aposta neocentralista que desexaría concentrar todo o poder no que vulgarmente coñecemos como Madrid, que non é un concepto xeográfico, sino que é un concepto social, é un núcleo político, financiero, empresarial e mediático, unha élite que procura ampliar a súa hexemonía. E vostede está paralizado pola súa ambición de entrar a formar parte dese núcleo no futuro, pola orientación do seu partido, pola perda de favor do seu líder nunha organización tan xerárquica como o Partido Popular. Un bloqueo que lle impide defender con rotundidade e determinación os intereses de Galicia, nos orzamentos, no AVE, na transferencia da P9, en outras cuestións que lle direi ao longo desta intervención. Vostede non ten proxecto dunha Galicia en España. O seu único proxecto para España chámase Núñez Feijó. A defensa da democracia e do orden constitucional en España, por suposto, é o fundamento das nosas libertades cívicas, do autogoberno de Galicia, pero non abonda. Compre un diálogo constructivo para reformar este marco, xusto o que renunciou a facer o señor Rajoy nos últimos 5 anos, traéndonos ate o borde do precipicio. Unha reforma que debe ter como horizonte un modelo federal, ou sexa, igualitario, respetuoso da diversidade, incluída a nosa. Un proxecto no que pode expresarse plenamente a nosa personalidade diferenciada, compartindo de xeito solidario os destinos dunha España democrática, equilibrada e plural. Hai aproximadamente un ano, señor presidente, recriminaballe que non fixera balance despois de 8 anos de goberno en Galicia. E resumía yo meu: a demografía regresiva, a economía débil, a paisaxe social devastada e a administración autonómica debilitada. E que pasou no último ano? Galicia non progresa en poboación, vai mal en emprego, non reconstruye os servicios sociais básicos, sigue paralizada no funcionamento da administración, sempre, claro, en termos relativos en relación coa media española. Vostede vive na realidade virtual que construye con unha maquinaria ben engrasada de publicidade e propaganda, pero non vive na realidade do día a día dos galegos e galegas. Ano tras ano nos anuncia grandes avances e iniciativas que non teñen reflexo posterior na realidade ou nas estatísticas. É experto en tomar a parte polo todo, en vender atrasos e fracasos como novas promesas. Fíxese, o seu goberno só aprobou este ano unha lei, a Lei de Benestar Animal. Foi un ano perdido para avanzar na modernización inclusiva de Galicia. E non me diga que é unha cuestión de recursos, é unha cuestión de proxecto, de iniciativa e de capacidade. Por exemplo, na construción de medios públicos independentes e plurais. Negáronse a cumprir a Lei de 2011 para elexir o director da compañía por maioría cualificada do Parlamento de Galicia, impulsar o Estatuto Profesional, crear o Consello de Informativos, desenvolver os contratos programa ou pôr en marcha a Autoridade Audiovisual.
Non se trata de recursos, se trata de vontade política. Prefiren manter o control férreo dos mecanismos de propaganda a cumplir a lei de 2011. Por exemplo, no combate a corrupción, opoñéndose á protección dos denunciantes internos que nos promovimos nesta Cámara, ou a garantía de limpeza dos contratos públicos. A gangrena interna do Partido Popular tamén chega á Xunta de Galicia. Por vez primeira, hai un diputado nesta Cámara do seu grupo condenado por tráfico de influencias. Hai poucos días. E non se pode mirar para outro lado. O tráfico de influencias era co seu goberno, señor Feijóo. Sí. ¿Y qué medida de limpieza democrática y a transparencia? ¿Qué medida de limpieza democrática o a transparencia? Mire, teño aquí o primeiro comité de campaña para as eleccións europeas e locais de 2019 en Ourense. ¿Sabe vostede quen é o responsable do voto exterior neste comité? O señor Rodríguez Miranda, que xustamente é tamén o secretario xeral de emigración do seu goberno. Ten vostede que cesalo como secretario xeral de emigración se quere que non se confunda o seu traballo, o traballo do seu goberno, co traballo electoral do Partido Popular. Tampouco avanzaron vostedes neste ano na igualdade de xénero ou no tratamento non discriminatorio do colectivo LGTBI. Está ben falar de igualdade, pero relevante é construíla. Tamén carecen de proxecto neste eido. A limitada Lei de Igualdade de 2015 sigue sin desenvolverse. O Plan Galego de Emprego Femenino para combater a parcialidade e a temporalidade excesivas ou a fenda salarial que afecta as mulleres, tampouco. Os plans de igualdade nas empresas que son obrigatorios para a Administración Autonómica e os seus diversos entes están inéditos. O Plan de Igualdade da Xunta de Galicia rematou en 2015 e non foi aínda sustituído. Compromiso do seu goberno coa igualdade de xénero? Ningún. Non se quede na retórica, señor Núñez Feijóo. Poña en riba da mesa decisións, recursos e programas. O Pacto de Estado de Violencia de Xénero foi aprobado xa no Congreso. A cuestión é leválo rapidamente ao papel, do papel á rúa ou aos fogares, especialmente en Galicia, onde ano tras ano vimos asistindo a unha dotación económica moi insuficiente e acción sin alcance. Galicia conta, como ben saben vostedes, con competencias exclusivas en materias educativas ou sanitarias. Propóñelle pôr en marcha, de forma efectiva e inmediata, o fomento e implantación da prevención en todas as etapas educativas. Prevención da violencia de xénero, o machismo, poñer en marcha a educación sexual e a loita pola igualdade. E propóñelle tamén que no ámbito sanitario poña en marcha a prevención precoz deste problema. Señor Núñez Feijóo, en demografía, Galicia sigue indo a menos. O seu proxecto foi a Caixa Finlandesa. Funcionou? Xa lle digo eu que non. Aumentou o número de fillos que deciden ter as parellas no último ano? Para nada. No último ano, os nacementos seguiron baixando, por debaixo dos 19.000, nunha pendente continuada. Seguiu aumentando o número de defuncións. Están en 31.473. Hoxe os tanatorios son a principal industria en moitos concellos de Galicia. É o presidente que ten o triste honor de ter o saldo natural máis negativo nunca acadado. 80.000 galegos e galegas menos desde 2009. A conferencia de presidentes que tanto publicitaron non significou ningún avance. O Observatorio Autonómico acaba de constituirse, pero non deixa de ser a constatación do fracaso das súas políticas. Teñen que cambiarla radicalmente para conseguir resultados, apostando polo emprego da calidade para a xuventude, pola igualdade efectiva, pola conciliación e o reforzamento dos servicios básicos. E nos promete agora, con algunhas iniciativas de escaso alcance, que van a mellorar os resultados. Ausencia de proxecto, poucos resultados, ese é o seu balance do último ano. Esquenceuse da xuventude no seu discurso. Hai menos xóvenes, menos xuventude que nunca. 130.000 mozos e mozas menos dos que había en 2009. Por eso o paro xuvenil non é de escándalo e as cifras de emigración non son dramáticas. Pero non puxo en marcha ningún programa específico para evitar a emigración ou facilitar o retorno.
As súas políticas agravan a fractura xeracional. E mentres, os refugiados chegan a moreas a Europa e morren a miles no Mediterráneo, nunha política sen corazón, negándose a collelos para compartir as cargas con outros países europeos. Non din que faltan homes e mulleres en Galicia, que temos unha crise demográfica de primeiro nivel. Sexamos humanistas, sexamos solidarios e fagamos un esforzo que aforre vidas e construya novas oportunidades. E segue aumentando a fractura territorial, pois frente ao discurso banal da legislatura do rural, atopamos a realidade de que a reorganización sanitaria ou escolar cébase na Galicia periférica, de que as oportunidades laborais e a riqueza siguen concentrándose ao redor da Penobre, e que sin unha política firme e duradeira non o impide, vamos a asistir nos próximos anos a agonía de comarcas enteiras. O viño, as castañas, o cereal de inverno afectados polas xeadas e o sector lácteo que apenas percibe a recuperación dos precios que hai hoxe en toda Europa. A reforma do transporte reduciu oportunidades de desplazamento, pero non falou nada do plan que ten que desenvolver en menos de ano e medio. Non hai aínda plan forestal e o plan de mellora de camiños rurais deste ano está inédito a día de hoxe para os concellos. Falta investimento, falta atención, faltan políticas eficaces e, de novo, sobra propaganda. As súas rebaixas fiscais tiveron algún impacto significativo en accións para o mundo rural? Eso que ten que decirnos? Se lle digo eu, non. En o mar, fronte ao seu triunfalismo, cómpre investir moito máis en seguridade. E temos os lombos de Ulla disminuídos. A ría de Noia, as toxinas siguen sendo a maior noticia. E o saneamento sigue pendente en Ribeira, en Santiago, en Pollo, en Sanxenxo, en Foz, en Noia, en outros lugares, afectando sensible e duradeiramente a capacidade da producción marisqueira. Non citou tampouco os concellos no seu discurso. Nada que ofrecerles. Non ten a xenerosidade de permitir que se constituyan as áreas metropolitanas, porque perderían poder. A recuperación económica, que certa, está impulsada polo crecemento dos nosos socios, pola caída do euro, o precio do petróleo ou as baixas taxas de xuro. Pero non coñezo ningún análise que ligue esta recuperación coas decisións da Xunta de Galicia nesta área. É difícil non medrar se o fan tamén España e Europa, porque estamos impulsados por esos ventos. Pero se é un efecto do que ocurre nestas áreas, para que queremos no plano económico as institucións de autogoberno? As exportacións van ben, sí, aínda que están demasiado concentradas, pero o protagonismo da demanda externa é excesivo. Camiñaríamos mellor sobre os dous pés, pero a demanda interna está lastrada por unha reforma laboral, por as pensións insuficientes, as máis baixas de España, pola caída das rendas salariais e por un consumo público que está aínda limitado por a estrategia da austeridade. Fíxese se non é paradóxico. Os concellos non poden usar o seu superávit para impulsar o investimento público en infraestructuras necesarias, porque Montoro non o permite, e reducen así o ritmo de crecemento agora e as posibilidades de crecer no futuro. E a Xunta de Galicia fai o mesmo cando evita usar toda a capacidade de endebedamento e cando reduce os niveis de execución. Poden investir e non o fan, obsesionados polo déficit. Pero o cumplimento do déficit non é unha estrategia, é unha restrición. E cando non hai ninguna estrategia, o único que queda é o clientelismo. A Xunta de Galicia se dedica así ao curto plazo frente ao medio e longo plazo. Peor aún, peor aínda, a Xunta de Galicia ten neste tema a furia do neófito. Vai máis alado estipulado nas reglas do axuste. Renunciou no orzamento inicial de 2017 a 60 millóns de euros de gasto, por falta de ambición, por falta de confianza en sí mesma. Cun robusto crecimento económico, o investimento autonómico apenas despega. E recuperar investimento é necesario para atender demandas necesarias en saneamento, en infraestructuras de transporte, en servicios públicos. De novo, falta ambición de facer, falta proxecto de futuro. Se non, non terían renunciado estes 60 millóns de euros que permitirían facer o que non puderon facer. Tampouco despega o investimento privado.
o que suxere unha baixa confianza empresarial. A estrategia tributaria é de chuvia fina, rebaixas selectivas para sectores ou actividades determinadas e renuncia a unha maior progresividade fiscal. Promete agora máis rebaixas, alegrámonos polos beneficiarios das mesmas, pero vai conseguir desta maneira aumentar o crecemento? Vai aumentar a progresividade? Vai aumentar a igualdade social? Para nada. Teñen algunha avaliación sensata dos efectos das rebaixas fiscais que xa fixeron nos últimos anos sobre estas variables? Tampouco. Así, o que hai é clientelismo fiscal que privilexia un comportamento electoralista frente ao crecemento e a igualdade. Carecen dunha política industrial digna deste nome. Non teñen proxecto industrial. Aínda non recuperamos o nivel de produción en termos reais de 2008 e estamos moi lonxe aínda en niveis de ocupación. Para aumentar o peso da industria na composición do PIB en Galicia, hai que apostar por xerar emprego de calidade, por ampliar a internacionalización a novas empresas, a novos sectores, a novos países e por aumentar a produtividade para ser máis competitivos. A lei reguladora da política industrial para Galicia dai 6 anos foi un fracaso completo. Activou o investimento e a captación de empresas? Xa lle digo que non. Un éxito de propaganda no seu momento, un fracaso en resultados efectivos. E agora, coa nova lei en trámite, máis do mesmo. Como será que o Grupo Popular se autoenmenda de maneira moi significativa na tramitación desta lei? Desregula e reduce os controis públicos en actividades con efectos ambientais máis nítidos, mineiro, eólico e forestal, pero non elimina aqueles controis que non aportan valor. O sector naval está cheo de falsas promesas, lembre Pemex. A recuperación internacional activa este sector e está moi ben, pero sin resolver problemas estruturais. Navantia, pese aos anuncios, continúa indefinido como asteleiro e non acaba de ver a luz ao final do túnel. A entrada de capital estranxeiro, mexicano ou chino, en distintos esteleiros privados galegos, non acaba de producir efectos positivos na organización empresarial, na intensidade tecnolóxica ou no emprego. O automóvil tamén segue o ciclo, pero perdendo oportunidades na industria de componentes por falta de solo industrial. E aínda temos, e vamos ter nos próximos anos, que seguir falando da Plisán, que localizando en Portugal, en Marrocos ou en Irán, riqueza e empregos que en algunha medida, non completamente, pero en algunha medida, podían estar en Galicia. Na política enerxética, constatamos o fracaso da reforma Rajoy, a parálise do sector eólico. Non hai novos parques construídos, non hai proxectos industriais asociados, pero si hai condenas judiciais que teñen custe para galegos e galegas. Perdemos peso na industria eólica. Deslocalízase a produción de componentes e o novo sistema de poxas que se está desenvolvendo aínda non ten ofrecido resultados concluintes da súa viabilidade. Tampouco pasou apenas da fase de propaganda o plan integral de impulso a biomasa, a pesar da súa dimensión territorial e económico medioambiental. Nin a Xunta de Galicia actuou sobre as restriccións do autoconsumo eléctrico. Non quiso enfrontarse ao goberno de Rajoy na aplicación obligada aos suplementos territoriais. Dixeron non ás nosas propostas. E un IGAP menguante, pasando de 345 millóns en 2010 a 98 en 2017, paralizado polas lembranzas das detencións do caso Campeón e sin dirección. A súa política despreza o I+D máis I. O gasto público e privado caeu sensiblemente nos seus anos, é inferior á media española e continúa diverxendo. Os recortes orzamentarios quebraron un proceso acumulativo imprescindible para consolidar os avances acadados. Os problemas de competitividade agrávanse como consecuencia. Tamén este foi un ano perdido nesta área. Os datos da EPA, os datos do paro registrado, que aínda publicados hoxe, onte, son unha clamorosa chamada de atención á súa política laboral e por extensión económica. O emprego crece menos en España e o paro baixa máis lentamente. Dramático. Pero nada diferente do que sucedeu nos últimos 8 anos. Hai hoxe traballando en Galicia 121.400 persoas menos que no ano 2009. 121.400. Ao ritmo do último ano, España tardará un en recuperar o nivel de emprego previo á crise. Nos tardaremos entre 7 e 8. Esa é a gran diferencia. Esa é a súa gran responsabilidade.
Pero a sociedade galega non pode agardar ese tempo. E o custe que se deriva para esta sociedade en moitos terreos, incluído na desestabilidade do sistema de pensións, é insoportable. O seu contrato con Galicia do ano 2009 prometía emprego para todos. Teremos o emprego de 2009 cando deixe a presidencia da Xunta de Galicia. Señoras e señores convidados, deputados, deputadas, os 100.000 empregos prometidos para esta legislatura, tampouco. O seu discurso si Galicia se comportase en materia mañana, laboral, a verdade como española, é que fai que a canqueira demócrata teríamos pues para todos os parados de máis de todas as alarmas vermellas. Poderíamos eliminar o paro fixe un discurso entre a mocedade de entre 25 e 34 anos. Un discurso onde nos repite as promesas de sempre, as mesmas receitas, as mesmas promesas que levamos escoitando aquí 8 anos, e un discurso sen corazón, alonxado das dificultades que pode creer que son moitas, que forman parte do día a día de miles de galegos. A única novidade que nos presentou foi o seu seguidismo desa dereita extrema e que se instalou na verdade única que pecha toda porta ao diálogo nun momento crucial, y mientras no que o programa de garantía juvenil, puede vir como enxerga a política de emprego, é un fracaso. Esta crise do réxime do 78 afectanos a todos e a todas e é realmente un momento crucial que abre unha oportunidade para construir un país mellor e para non repetir os erros do pasado. De euros e eu estou convencida que nesta encrucillada a única saída é a democracia. A democracia no seu sentido genuíno, o goberno do povo polo povo e para o povo. A democracia é que a cidadanía poda tomar decisións claves en busca de ser en común. Democracia é votar, claro que sí, pero non só unha vez cada 4 anos para que logo gobernos como seu incumplan con todo o que prometeron, sino que a democracia é tamén que as persoas podamos tomar decisións, tomar as decisións directamente sobre aquelas cuestións que van a afectarnos a nosa vida e tamén a vida dos fillos e a vida das fillas dos nosos fillos. O que non é democrático é que o goberno de Rajoy non dialogue, non escoite, que a súa única resposta sexa violencia de Estado. Isto, señor Feijóo, sí que é unha vergoña democrática. Todas e todos podemos ver esas imaxes, esos vídeos da vergoña que percorreron todo o mundo vendo pues, como se le pegaba a persoas por querer votar. Desde aquí, toda a nosa solidaridade co povo catalán que está dando unha lección de civismo, de pacifismo e de defensa da democracia. Anuncio, señor Feijóo, que queremos que este Parlamento condene a violencia, que reclame diálogo e que reclame o dereito das persoas e dos povos a poder decidir porque forma parte tamén das liberdades fundamentais. Díxonos, señor Feijóo, que lle doe Cataluña. A nos doenos Galiza e doenos ver a un presidente que non exerce como tal, que usa este debate para rivalizar coa prensa da caverna madrileña no ataque a Cataluña. Este é un momento, señor Feijóo, para ter altura de miras e practicar a política con maiúsculas. Rajoy leva moito tempo demostrándonos que non está a altura e que é un irresponsable. Vostede hoxe sumouse a ese club. E penso que é importante que neste momento fagamos unha lectura correcta do proceso que estamos a vivir. A causa desta crise institucional, desta crise do réxime, non é o referendo. O referendo é un síntoma do cansanzo ante a falta de democracia, é un síntoma do cansancio ante o centralismo e o roubo de dereitos. Durante todos estes anos, aínda que vostedes non o queiran reconhecer, o talón de Aquiles da democracia española é a súa incapacidade para reconhecer que non existe esa ensoñación, non a que levan 80 anos non desa España unha grande e libre, sino que en realidade existen nacións como a galega, a vasca, a catalán, e que a convivencia ten que ser en pé de igualdade, con respeto a existir de esos povos e non con imposición e non negando a realidade. E señor Feijóo, eu sinto ter que non darlle a razón no relato que vostede intentou construir hoxe aquí, pois nesta mañan, e o certo é que nin vostede nin o Partido Popular representan a moderación e a concordia. Son vostedes un goberno de dereita extrema e xa lle digo que non aceptamos leccións de democracia do Partido Popular
Partido Popular. Significaron no aceptamos lecciones de democracia a un partido la corrupción imputado por los financiamiento ilegal o partido de Rajoy os 900 imputados. Ustedes gábanse de que son muy contundentes contra la loita contra corrupción. Xa vimos, señor Feijóo, o que fixeron cos discos de Bárcenas. A súa contundencia está en como destruen probas para que non se poida saber que é o que realmente fixeron e que é o que realmente roubaron. Ainda que tamén yo teño que decir que efectivamente a corrupción non é unha cousa exclusiva do Partido Popular, que é unha corrupción deste régimen que afecta a empresarios, a banqueiros, a Casa Real e a propia Xustiza. Son, señor Feijóo, vostedes que constituen un problema para a convivencia. Romperon cando pactaron co PSOE nunha tarde de agosto a reforma da Constitución para poñer os intereses da banca por riba da vida das persoas. Cambian a Constitución, esa que intocable, e como son tan demócratas, no demócratas de toda a vida, non fan un referendo. Non vai a ser que a xente non lles dé a razón. Vostedes son os que impuseron unha reforma laboral que está creándolle moitas dificultades aos galegos e das galegas, porque sabe que temos os salarios máis baixos de todo o Estado e que o problema dos galegos e das galegas non é ter alguén que os guíe, que o que vostede nos propuso hoxe como solución ao desemprego. Vostedes non só impuseron unha reforma laboral lesiva, sino que tamén unha lei mordaza para que non podamos nin protestar nas ruas. Esa lei que non ve, non escoita, non cando, por exemplo, se fai a policía dos crimes da dictadura, pero que, sin embargo, condena 2 anos de cárcere a unha persoa por poñer un tuit. Son vostedes tamén o partido da amnistía fiscal, que fíxense, era tal escándalo que até o seu tribunal constitucional tivo que declarala ilegal. E son vostedes que amenazan a convivencia poñendo en marcha un plan de exterminio da lingua galega, un decreto ilegal, un decreto que o único que quere é que o noso idioma siga perdendo e perdendo cada vez máis falantes. E son vostedes tamén o partido das cloacas do Estado, montando unha policía política, igual que no franquismo, para elaborar informes falsos e difamar a oposición e a políticos catalanes. Isto te lo afina la Fiscalía. Lembran? Lo que, por ese cierto, ministro sigue siendo todos, agora mesmo no deputado do Partido Popular. Que son vostedes que amenazan a convivencia cunha recentralización política que descuartizou o estatuto, señor Alberto Núñez Feijóo. O estatuto faliza o se papel mollado porque o seu goberno deixou primeiro que non se desenvolvera era pequeno ni no desenvolvero e agora mesmo no proceso de recentralización que se viviu con esta crise ninguna das cousas que dines estatuto se poden desenvolver. Señor Feijóo, con toda a honestidade, vendo cal é o historial do seu partido e sin entrar hoxe nesas amizades perigosas, nos álbumes de fotos, creo que vostede non pode vir aquí a presentarse como salvador de Galiza e o adalide da democracia, porque iso é un esperpento digno de Baguín Clan. Mire, o noso problema non é que o pobo de Cataluña queira decidir o seu futuro. O noso problema é a dependencia de Galiza. O noso problema é un presidente empeñado en manter unha Galiza dependente do centralismo. Vostede anda dicindo que si Cataluña toma o camiño da independencia vamos a arruinarnos, non? Basicamente é a última mensaxe coa que vostede pregoa. Pero o certo, señor Feijóo, é que os galegos e galegas onde pagamos os nosos impostos é Madrid. É Madrid quen se está quedando cunha parte importantísima dos impostos que pagamos neste país. Quen aprobou as reformas da lei da reforma laboral, as leis mordazas, as amnistías ilegais, é o seu goberno. É o seu goberno que nos agasalla coas peaxes máis altas, cos salarios máis baixos e con retrasos e máis retrasos nas infraestructuras do noso país. E foi o seu queridísimo goberno central que empezou cos recortes nas cuestións importantes para a vida da xente, sí, nas medicinas, nas pensións, na escola pública e na dependencia. É todo porque había que salvar a banca. E mentras esta é a realidade de Galiza, vostede intentando convencernos de que o noso problema
problema de Cataluña, no el señor Feijóo, o noso problema é vostede, o noso problema é o centralismo, o noso problema é un réxime esgotado e caduco. E o grande reto que nos temos como país é rachar precisamente coa dependencia, confiar nas nosas propias forzas, empoderar a Galiza. E o preocupante é que vostede leva 8 anos pasando olímpicamente de exercer como presidente de Galiza e preferindo ser un fiel recadeiro de Rajoy. E ten que explicarnos, se é que quere ou se é que pode, o porqué desta deixación de funcións. Se a vostede non lhe importa o ninguneo e os desplantes do seu amado líder, o señor Rajoy, é cousa súa. Pero o que é imperdoável, o que non lle perdoarán nunca os galegos e as galegas e que permita que desprecien e discriminen a este país deste xeito. E digo que o que xa me parece de nota, pois é que nos diga que o que podemos esperar de aquí a 2020 está reflexado no espello deste ano. Mire, permítame que lle demostre o que leva pasado este ano. Inadecuada a súa maioría absoluta. La inversión en Galicia baja de 1.000 millóns, algo inédito desde 2003. Fomento retrasa a chegada do AVE a Galicia. Fomento rechaza traspasar a AP9. Pero isto non é o que pasa en todas partes. O PNV, 3.380 millóns para alta velocidade. De la Senra, comprométese ao corredor mediterráneo. O vemos mesmo adherindos como lle ofrece 2.000 millóns de euros máis a Cataluña. E a Galiza que, señor Feijóo, recortes. Este é o espello do que ten que mirarse. Esta non é a imaxe dun país ideal, non é a imaxe dun gañador, é a imaxe de alguén que nos fai perder. Pero permítame que siga falando de ese espello, de ese retrato, de esa imaxe real que a que vostede deixa no espello. Empezou como presidente prometéndonos un centro de día en cada concello. Ainda estamos agardando. Prometeu-nos un fondo pro crecemento, investimentos en reformas estruturais no lácteo, no forestal, priorizando a innovación. Ainda estamos agardando. Pemex, e a instalarse en Punta Langosteira e a renovar toda a frota da petroleira mexicana. Ainda estamos agardando. E a promover a ordenación forestal, reducir os lumes e ampliar a base territorial das explotacións. Ainda estamos agardando. Vostede prometeu que a Xunta ia financiar o AVE a Lugo. Ainda estamos agardando. Vostede dixo que iba a haber novas vías para as industrias auxiliares. Ainda estamos agardando, señor Feijóo. Todas elas paralizadas ou con atrasos moi considerables. O gran impulso das infraestructuras de Galicia foi feito polos últimos gobernos socialistas. Desde aquela, recortes, excusas e atrasos. Convoquemos os restantes grupos a unha comisión especial deste Parlamento que define actuacións, plazos e orzamentos para as infraestructuras para Galicia, fixando unha data de 2 meses para concluir os traballos. Teñamos unha posición común que defender diante do goberno Rajoy. Por último, que fixo para levantar o veto do goberno a transferencia da P9? Nada. Aprobamos a segunda proposición de lei aquí en Galicia tamén co seu voto. E o goberno do seu compañero do partido, o señor Rajoy, vetouna. Un desprezo ao Parlamento de Galicia. Pero vostede ten que escoller entre enfrentarse ao señor Rajoy ou parecer cómplice. E vostede nos está propoñendo a pasividade. Nos decimos que se pode facer máis, que se pode loitar contra ele. Pero demos unha última oportunidade de rectificar. Convoquemos a Comisión Mixta de Transferencias e permitamos que ali haxa unha discusión para convencelos. Temos que abordar urxentemente a reforma do modelo territorial. Desbordan as aguas en Cataluña. O goberno do señor Rajoy optou polo tancredismo e aplicación a golpes da lei. Non estamos, afortunadamente, en 1934. Non hai ruido de sables, non hai violencia no horizonte. Pero daquela non había, como hai hoxe, unha movilización popular persistente en Cataluña en favor da independencia. É o tempo da política, non é o tempo do silencio nin da policía actuando contra a xente. É o tempo do diálogo transaccional. E neste tempo,
tempo, como facemos avanzar os intereses e a posición de Galicia? A súa falla de proxecto tamén é clamorosa neste punto. En materia de financiamento autonómico foi este grupo, con dúas iniciativas, o que permitiu marcar unha posición común deste Parlamento. Hai tres posicións básicas para a reforma do modelo territorial. Unha posición de ruptura, mensexa por a vía da independencia ou soberanista, que non é a nosa aposta e que creemos que prexudica terriblemente a Galicia. Unha posición de regresión autonómica que considera o modelo actual ineficiente e despilfarrador. É unha vía de tránsito a disgregación de España. É un erro volver atrás. Nos apostamos pola modernización do modelo autonómico no sentido federal. Xa sei que vostedes son sempre unha forza conservadora. Debolles tempo pasar da crítica ao título octavo a defendelo. E hoxe precisan pasar da mera defensa a aceptar unha discusión aberta sobre os cambios necesarios. Porque a Constitución Española do 78 non ten instruccións para facer funcionar este modelo. Porque está esgotado o impulso das transferencias. Porque hai novas realidades. Porque hai disfuncións que arranxar e realidades que aceptar. Por eso é preciso abrirse a reforma constitucional e en Galicia a reforma estatutaria. Nin ruptura, nin retroceso. Política, reforma e diálogo. No marco da reforma constitucional no Congreso dos Diputados. Para votar en referendo legal todos e todas. En Galicia, Cataluña, no resto de España. Non chega coa lei. Precisamos acordos. E neste espazo de diálogo transaccional, os actores non poden ser só Cataluña e a Administración Xeral do Estado. Galicia ten que estar presente, porque hai riscos a conxurar e oportunidades a aproveitar. Por eso lles pido que abramos no Parlamento Galego a Comisión de Reforma do Estatuto, para conseguir de entrada unhas bases orientadoras, para falar do simbólico, para falar das competencias, para falar do financiamento, para falar do que nos interesa en relación coa reforma que se ten que producir no conxunto de España. Remato xa, señor presidente. Señor Feijóo, os socialistas creemos que a cidadanía de Galicia precisa hoxe outras políticas. Precisa un proxecto centrado no crecemento económico sostible, na creación de emprego estable de calidade, cunha política económica ambiciosa e unha política industrial digna dese nome, con reducción das desigualdades sociais, para reconstruir os servicios básicos, para dar impulso á transparencia, a calidade dos medios públicos, que teña un combate decidido contra as desigualdades de xénero e territorial, unha política que permita integrar a mocedade no futuro que temos que compartir entre todos. Un proxecto que defenda os nosos intereses frente a cerrazón do goberno do señor Rajoy, que encaixe a Galicia na España plural e solidaria para facela máis forte e máis autónoma, que contribuya a reformar o modelo territorial desde a nosa visión e desde os nosos intereses, desde o diálogo, para que poidamos gañar todos xuntos o futuro. Non perdamos máis tempo, como estivemos perdendo tempo neste último ano. Moitas gracias. Gracias, señor Fernando Leixado. Grupo Parlamentario de Marea, señor Villares. Fíxese, índice da competitividade rexional da Unión Europea. Pasamos dun índice de 45 en 2010 a descender 7 puntos. Non incrementamos, descendemos, señor Feijóo. Un retroceso que se explica en unha parte moi importante. Boas tardes, señor presidente. Na innovación. Señorías, amigos, amigas do público, cidadanía de Galicia. Señor Núñez, é vostede un frívolo. Vir esta Cámara a falar de golpismo é unha absoluta irresponsabilidade. Cando hai un golpe de Estado, señora Prado, os militares secuestran as urnas e amordazan a democracia. Amordazan os cidadáns e amordazan os apaos. Cando hai un golpe de Estado, os militares asasinan. Asasinan a poboación civil indefensa e desarmada. Cando hai un golpe de Estado, señor Feijóo, as balas atravesan as conciencias e a cabeza da xente, como fixeron con Alexandre Bóveda. A última vez que en Galicia houve un golpe de Estado, as cunetas enchéronse de cadáveres que aínda hoxe non foron desenterrados. Sexa rigoroso, polo menos unha vez na vida. Respete a memoria das víctimas do último golpe de Estado.
En momentos graves, os políticos responsables chaman a calma e os irresponsables incendian, como fixo vostede en esta Cámara. Esta mañá mofouse nesta